A empresa Tunlo do Grove dá un paso máis na súa produción de alimentos e estrea unha planta para a creación de aceite de atún neutralizado. Un produto que obterá a base de triturar e secar os restos do atún, converténdoo nun complemento nutricional para bebés. Este concentrado de atún es un producto rico en DHA y omega 3, que después de un refinado posterior se utiliza en la industria alimentaria principalmente para enriquecer las llamadas infant fórmulas, como potitos o leche en polvo para bebés. Atunlo producirá este novo aceite grazas á colaboración coa empresa xaponesa Nissui. Para iso foi necesario un investimento de 4 millóns de euros. Dende a empresa poñen en valor a importancia de realizar un investimento deste calibre na factoría do Grove. Por nuestra parte, en los últimos años, con gran esfuerzo, nos hemos centrado en abastecer un mercado de gama media alta que sigue defendiendo una producción con altos estándares de calidad pesquera, social y medioambiental. Estamos inmersos en el lanzamiento de productos alternativos y en proyectos que, como el que hoy celebramos, nos ayuden a generar valor añadido para poder seguir manteniendo nuestra producción en Europa y, sobre todo, en Galicia. Ao aproveitar todas as partes do atún, a empresa tamén favorecerá a economía circular. Dende a Xunta ven en Atunlo unha compañía pioneira que consegue crear empregos e produtos de calidade. Están inmersos en la era de la economía circular y así, de esta manera, Atunlo persigue que las materias primas se mantengan más tiempo en el ciclo productivo y que éstas puedan ser aprovechadas de forma recurrente, procurando con ello la minoración de la generación de residuos. Dende o Grove destacaron a importancia para a vila de empresas como Atunlo, compañías dedicadas ao sector do mar que supoñen un 40% da economía local. Es un empleo que tiene una característica particular, que emplea principalmente a mujeres, el empleo femenino que destaca mucho en esta actividad. A planta está comezando a súa actividade. Polo de agora calcúlase que pode producir unhas 31 toneladas ao mes.